A Deputación de Pontevedra actuará na estrada provincial de San Vicente de Ogrove. O proxecto executarase en 877 metros da vía, dividindo o espazo en tres treitos. No primeiro e no terceiro crearase unha senda de 2,5 metros de longo para o tránsito peonil e ciclista, coa velocidade limitada a 30 km por hora. No segundo apostan pola plataforma única. Un exemplo diferente, non? Deses exemplos que habituados do Partido Popular de facer aceras de medio metro ou de un metro que non valen para nada, porque a xente non vai por ali, pois eu creo que este vai ser significativo porque vai ser o primeiro. Se vai a facer unha plataforma única na que van a convivir os vehículos e as persoas, pero obviamente a unha velocidade que poidan convivir, que é unha velocidade de 20 km hora e no resto de en torno a 30. Será unha intervención integral de seguranza viaria e mobilidade sostible no marco da Estrategia de Mobilidade 3.0. Tamén contempla a posta en valor do entorno da Igrexa de San Vicente. As propias sendas van marcadas con iluminación para poder darlle uns detalles de calidade e que se vexa que se accede a unha zona que ten un valor patrimonial, un valor ambiental, un valor turístico que hai que promover, non? Baixo a premisa de que hai que baixar devagar, despacio, e tendo en conta que por aí pasarán persoas. O convenio supón un investimento de máis de 540.000 euros, dos que a Deputación financia o 80%. A intención é que as obras se inicien canto antes e terán un prazo de execución de 4 meses. Que había do famoso CICRI que non querían os veciños. Aquel proxecto que nacía con 245.000 euros que era para acometer e seguir cometendo os erros que se viñan trasladando, que era facer unhas beirarrúas que na maioría dos tramos non iban a cumplir, pois os seus técnicos, o seu departamento, a Diputación nos abre os ollos a todos e nos di, no, vamos a facer outro cambio. E un cambio tan radical e tan importante como que é tratar a xente do rural como se vivira no casco urbano. O Goberno provincial resaltou que as obras xa contan cos terreos precisos para a mellora e cos permisos de patrimonio, un xeito de facer que aseguran os distancia do anterior executivo. E van a quedar sorprendidos dunha actuación que ten en conta as persoas, porque van a poder moverse con seguridade, garantindo a accesibilidade e, polo tanto, tamén crear un territorio de calidade. Tamén destacaron que o proxecto naceu da petición do propio Concello que busca atender unha bella demanda dos veciños de San Vicente.